Boas tardes, estamos con Mabel Rivera, actriz de orixe ferrolá con máis de 40 anos de experiencia no mundo da interpretación. Poderede a coñecer por actuacións como a de Pratos Combinados ou por a oscarizada película Mar Adentro, pola que recibiu o premio a mellor actriz de reparto dos Goya. Benvida. Que supón para ti traballar con Amenábar e gañar este premio? Pois o que me supuxo a min traballar con Alejandro foi en primeiro lugar unha sorpresa, porque non contaba realmente con formar parte dese proxecto, porque resulta que cando se convocara unhas probas e eu non me presentara, porque non me parecía que pudera resultar interesante para facer ese traballo. E despois el quixo repetir casting. De feito, desprazouse a Galicia con parte do seu equipo, e o que era director de casting, que tiña aí unha serie de persoas galegas, porque nese momento sí que tiñan un interese especial en que fosen actores e actrices de Galicia, porque nese momento pensaban en facer parte da rodaxe en galego, cosa que despois non puido ser por outro tipo de razóns. Entonces, quixo ampliar aquel casting de actrices que se presentaran, e o director de casting nese momento sí que me chamou, entre outras actrices, para facer a proba. E claro, cando te convoca un director de casting é complicado dicir non, porque é unha maneira de dicir que non xa case para sempre. E entón, aí sí que me presenteime á proba, e sí que lle pareceu interesante. E eu sorprendida. Como acaba unha filóloga dedicándose á arte, a interpretar? Pois eu creo que son cousas que teñen bastante que ver, porque eu cando fixen filoloxía, realmente nese momento o meu interese era seguir facendo o que estaba facendo, que era traducir. O que pasa que quería facelo de maneira literaria, é dicir, quería traducir, pero literatura. Non quería traducir especificacións de buques, que era o que nese momento facía na empresa na que traballaba en Ferrol. Traer unha historia ou un texto dun idioma ao noso propio idioma para dalo a coñecer é unha maneira de poñelo en comunicación. E o meu traballo como actriz tamén é comunicar. Entón, de algún xeito, teñen aí un nexo. E despois, por outro lado, pois tamén é certo que o meu traballo como filóloga pois tamén ten que ver con o meu traballo como actriz, porque, de feito, xa é a terceira ou cuarta vez que participo nun traballo de teatro como traductora tamén. Entonces, está todo... de alguma maneira está todo unido. E todo ten que ver, pois eso, co que falábamos antes, coa comunicación. De algún xeito poñer o que non se coñece en contacto de outras persoas para que o coñezan. Eso é a comunicación. Con cal das dúcias de persoaxes que interpretas te quedarías? Con cual lle tes ese especial cariño? Pois eu apuntaríame polo que aínda non fixen. No caso dunha actriz como a min, que teño unha idade xa que para a industria non supón un interese excesivo, para min é importantísimo que xustamente que se lle dea cancha, que se nos dea participación, xa non ás actrices, senón ás mulleres maiores que temos, non polo feito de ser maiores, deixamos de ter cousas que contar, senón todo o contrario. En ese sentido, creo que entramos nunha competencia totalmente desigual e desleal cos nosos compañeiros actores. Aos actores se lles valora a medida que van crecendo, non simplemente xa os papéis que le ven feito, que sempre che dá unha bagaxe, non? Senón tamén as canas, as enrugas,
todo parece que lles vai sumando nunha especie de crescendo en prestixio. No caso das mulleres é totalmente ao contrario. Entonces eu reivindico xustamente esa mesma presencia, reivindico esa excelencia para nós, as mulleres maiores e, polo tanto, as actrices maiores que podemos interpretar, mulleres maiores que fan cousas estupendas, e eses papéis que aínda non fixen, porque parece que aínda non existen, eses son os que eu quero facer. Son eses papéis que a min me provocan ganas de continuar, polos que sinto unha especie de cariño preventivo, porque aínda non están, pero por si acaso xa os quero. Non sei se me explico. Sí. Quero dicir que o traballo feito, pois mira, sí, recordo con moito agrado determinadas mulleres, determinados personaxes, pero sabes que pasa? É que eses acaban. E preferes mirar os que van a chegar. Eu quero continuar. Se cadra non chegan nunca, pero eu quero estar aí facendo vudú para que cheguen. Quero querelos a eles. Cal supuxo unha maior preparación? Un persoaxe que dixeras costume moito máis chegar a conseguilo. Pois mira, curiosamente un traballo nunha das curtas que imos ver esta mesma tarde. Bueno, estamos falando este o día venres 6 de decembro. Hai unha muller que a min, ademais tiven aí bastante, tivemos que dilucidar bastantes cousas entre o director e máis eu, porque víamos, sobre todo, determinados momentos moi decisivos dunha maneira moi diferente. Ao final fíxome caso, porque gravou, dixen eu, grava a túa parte, é dicir, grava o que ti consideras, pero ten en conta tamén un pouco o que che estou a dicir. E despois vin que cando montou que quedara coa miña opción. E este foi un traballo que a min me supuxo por un lado unha contención e por outro lado que a historia que conta é unha historia moi complicada, dura. É unha muller que representa a unha víctima do terrorismo de ETA, unha muller viúva dun garda civil asasinado por ETA, que bota unha serie de anos coa idea de reencontrarse co home co asasinou, co que ela tiña unha certa relación que, bueno, que non quero desvelar máis, non? Pero, bueno, foi un traballo que a min, por outro lado, me gustou moito facer, pero producime unha serie de interrogantes de onde estou eu, como reaccionaría nun caso así, como dar fin a unha historia tan terrorífica como a do terrorismo, etc. etc. Obrigoume a replantexarme moitas cousas, pero foi un traballo moi bonito, que espero que a xente de Verín lle guste. Seguramente que sí. Sabemos que te dedicaches tamén a dobraxe. Por exemplo, dobraches a voz de Michelle Pfeiffer na película de La edad de la inocencia de Martin Scorsese. De Scorsese, sí. Que supuxo, o sea, como te preparaches para facer unha dobraxe? O traballo da dobraxe cando se iniciou aquí en Galicia, como tantas outras cousas, foi algo... A ver, botaron man da xente que nese momento estábamos facendo teatro, é dicir, actores e actrices, e tamén xente que traballaba nas emisoras de radio. O sea, compañeiras vosas, xornalistas que traballaban como locutoras e que tiñan unha certa capacidade de expresar, de unha dicción clara, etc. etc. O sea, nun primeiro momento, eu digamos que formei parte dese primeiro núcleo, como procedente do teatro profesional xa desde había un tempo, non? A partir de aí, pois vas adquirindo unha técnica, pois facíamos entre nós así de maneira interna, facíanse cursillos cos propios directores e directoras que dirixían as películas, e despois é algo que realmente ten moitísimo que ver con unha certa axilidade mental e coa capacidade de
case intuitiva de intentar meterte nunha organicidade que non é a túa e de intentar que o que saia desa boca sexa o máis parecido posible. Hai que controlar moito, lóxicamente, as tesituras, é dicir, e o tema, sobre todo, tamén das voces que realmente que sexan cribles, sabes? É dicir, que te creas que aquilo que sae daquela boca é algo propio dese resto de organicidade. E fomos así, xa che digo, fomos un pouco captadas, un pouco con esas procedencias, e a partir de aí, pois, fomos aprendendo como tantas outras cosas cando se iniciou aquí, da mesma maneira tamén que se iniciou o teatro profesional. Aínda non había unha escola de formación, que foi o primeiro que nos reivindicamos, non? Entonces foi un pouco, pois, a partir da propia experiencia nos iba levando a facer máis cousas. Crees que se recoñece realmente o valor que teñen os actores de dobraxe? Para min este é un tema un tanto complicado porque, vamos a ver, a dobraxe, eu chegou o momento en que deixei de facela porque realmente chegou un momento no que entendín que era absolutamente fundamental que o medio de expresión sexa a integridade. E a integridade comprende a voz. É dicir, por moi ben que o fagas, iso que sai de aí non é a voz desa persoa, non é a boca desa persoa a que se move, é a túa, ali incrustada. É dicir, por moi ben que o fagas, vaise notar que non é a propia voz, entendes? Entonces, a mí chegou un momento en que me producí unha especie de, ou sexa, como de contradición interna, e cheguei a non querer tampouco facer dobraxe. Únicamente dobrome a min mesma, cando, por exemplo, é unha dobre versión. É dicir, cando se fai ao mellor un traballo en galego, e despois se dobra ao castelán ou ao revés. Pero o que é a dobraxe como actividade primordial, cheguei a necesitar afastarme un pouco de aí. Aínda que non tivese traballo, aínda que me estivesen ao mellor chamando, e para min, nun momento dado, fose ao mellor unha solución a nivel profesional, non? Por iso che digo que me resulta un pouco difícil facer unha valoración, porque é que pareceme que de alguna maneira é unha especie de intromisión. Estou a favor das versións orixinais, subtituladas. Pero é que me parece fundamental, é dicir, é unha diferencia tan grande escoitar a alguén na súa integridade que non dobrado, por moi ben que se faga, é algo diferente, é dicir, é algo alleo. Aínda así, a ver, aquí en España, lonxe de que o traballo da dobraxe estea mal valorado, eu creo que é un dos países a nivel mundial no que sempre se lle deu unha maior cancha á dobraxe. De feito, hai outros países, por exemplo, como Portugal. En Portugal empezouse a dobrar desde hai relativamente pouquísimo tempo, é dicir, de poucos anos a esta parte. En outros lugares do mundo non se coñece a dobraxe. É dicir, que neso fomos pioneiros, así que tampouco nos temos moito de que queixar. Pasa que, claro, agora mesmo hai un parón grande, entonces, lóxicamente, pois a xente reivindica que a súa actividade sexa a mesma que foi hai anos. Eu non sei ata que punto isto vai ser posible, non lle desexo a ninguén que quede no paro, que non teña posibilidades de desenvolver a súa profesión, pero realmente teño a sensación de que é un tempo xa que de alguna maneira é unha actividade que foi esmorecendo. Luís Tosar, Luís Zaera, Antonio Durán e ti mesma sodes actores de orixen galego que teñen recoñecemento tanto a nivel nacional como a nivel internacional. Pero como veñen as novas xeracións? Estáse preparando unha boa canteira? Eu creo que sí. E máis, estou absolutamente convencida de que a creación, por exemplo, é que doulle moito valor á formación, a todos os niveis, é dicir, da mesma maneira que me parece básico e fundamental que os rapaces e rapazas na infancia teñan un lugar onde formarse,
Tamén a formación profesional de actores e actrices pareceme fundamental. Feito, antes che comentaba que cando eu empecé non había unha escola e foi dende que nos organizamos como asociación de actores e actrices a que aínda sigo pertencendo, foi unha das nosas primeiras reivindicacións. Necesitamos unha escola superior de formación específica para a nosa profesión. Entonces, nese sentido, desde que, bueno, tardou despois aínda así como uns 20 anos en establecerse a ESAD de Vigo, non? A xente que vai saindo periódicamente titulada desa escola, pouco a pouco foi facendo mudar dunha maneira moi radical o panorama e a concepción tanto do teatro como do audiovisual. É dicir, a preparación, nótase, a capacitación non simplemente no que é a interpretación en sí, senón xente que canta, xente que pode bailar. É dicir, é un concepto de preparación moitísimo máis global, moitísimo máis completo, e, lóxicamente, esta xente vai saindo vai adquirindo unha formación e vai adquirindo unhas ferramentas que as capacitan dunha maneira moito máis digamos, con moitísimo fundamento para facer traballo. Tamén é xente que, por exemplo, a nivel de dramaturxia e a nivel de creación de textos, etc. Agora falo, por exemplo, do teatro, pero falo tamén de audiovisual. É dicir, é xente que vai chegando con novas ideas, novas linguaxes que se van creando, e isto tamén vai creando novas necesidades a hora de asumir tamén a todas estas novas bagaxes, porque non deixa de ser unha forma totalmente diferente e contemporánea de comunicarse co público. É dicir, a sociedade vai avanzando e, lóxicamente, o noso traballo debe ir avanzando tamén. E se non o queremos ver así, creo que estamos moi equivocadas. Despois de tantísimos anos na profesión, que sintes por a interpretación? Que estou empezando sempre. Isto non o digo dunha maneira así como non sei, como quen di, é dicir, como un lugar común, como tal, pero é que nós, actores e actrices, de cada traballo que finalizamos, quedamos, por un lado, despedidas, nunca sabemos se nos van volver chamar para facer un traballo posterior, e isto, por un lado, pode resultar así como un pouco desmoralizante ás veces, pero non deixa de ser un estímulo. Para que? Para continuar formándote, para continuar estando activa a determinados niveis, pois, por exemplo, a través das nosas asociacións, é dicir, estando en contacto constantemente co progreso da nosa profesión, e non manténdose á espera, é dicir, intentando tamén atraer ti propia a túa, como poñendo en xogo as túas ferramentas de traballo. É dicir, depende tamén de como nos relacionemos, depende de como esteamos dentro deste mundo. Para mí, por exemplo, últimamente nestes anos 4 ou 5 anos a esta parte, a relación co mundo das curtametraxes, falando, é dicir, estamos en Verín, estamos no Festival de Curtas, pois para min supón algo moi estimulante, porque son historias pequenas que moitas veces sería difícil levar, por exemplo, a unha longa metraxe, pero o mundo das curtas é tan amplo, permíteche unha variación tan grande de tipos de papel e de tipos de personaxe, é dicir, permítenos arriscar, é dicir, facer traballos moi diferentes, asumir personalidades tan diversas e, sobre todo, contactar con moreas de equipos de traballos diferentes. Entón, a min, nese sentido, pareceme como que dá, por un lado, é unha maneira de seguirte formando, é dicir, de seguir traballando, seguir aprendendo, é dicir, para nós, a nosa forma de aprender e de estar activas é seguir traballando o máximo posible, e é unha forma tamén de, non sei, como de manter un contacto e unha colaboración coa xente nova que vai chegando á profesión, que
para o meu modo de ver, é unha das maneiras máis estupendas de estar, de continuar activa, porque é unha maneira que nos permite a nós, e insisto, como actrices, sobre todo como actrices maiores, que nos permite manter como unha especie de ilusión que ás veces en nós mesmas se vai esgotando. Eu, polo menos, en min, se quero ser honesta e falar con toda sinceridade, teño que dicir que moitas veces me vexo realmente fora deste traballo, cousa que non me gusta nada. Entonces, o feito de, o sea, o manter esa ilusión non é nada gratuito, é dicir, non o podes sacar da nada. Ten que ser a base de traballo, de formación, de seguir facendo cursos, de seguir aprendendo de alguna maneira, ou de seguir, pois eso, colaborando coa xente que fai curtas e que te chama e que quere contar contigo, e para min é algo moi estimulante. É unha das cousas máis estimulantes que me leva pasando nestes últimos anos, digo xo francamente, de verdade. Pois nada, moitísimas grazas por sacar un oquiño para nós, e só esperamos que te sintas querida e arroupada nesta edición do Festival Vía 14 de Verín. Por suposto, non me podería sentir máis querida, máis arroupada e máis homenaxeada. Moitísimas grazas a vos. Moitas grazas.